Algúnas de Córgomo saben que se madrugan levan o pan quentiño para a casa, aínda que iso tamén depende do que enreden co primeiro conto da mañá. Isolino, dame unha bala de pan e dame unha pouquiña fariña. Unha pouquiña fariña Que quero facer un roscón. Vale, para esta xente. Ai, Teresa, como andamos, fariña? Moi ben. Que tal o Paco? Bien, hoxe xa o vou buscar. Bueno, por iso moi ben. ando guapa, Cuánto porque me vou alegro. buscar. E arrea ben duro. Primeiro vou facer un roscón. Ai, moi ben. Aí la vou tienes, buscar. Paquita. Trae, filla, trae. Vale. Eu xa mando. Bueno. Ai, eu dixo-lle desta xente, porque despois cóllenme e salgo ali e eu un día ouve-me matar. A abuela, chamou-me Miguel, a abuela, ven que te... E si que me vin sin aqueles dentes, ouve-me matar por escaleira abaixo. Sempre estás cos dedos. Non era o que lle vou facer, bastante desgracia teño. Pero se naciste sin dentes. No. Ai, tiños e grandes, e bueno. Pero agora, e con este mal que teño non os podo poñer. Co demais, para poñer teño por 3 causas. Por cuartos, por pobre, porque lle dei un capital aos fillos. É por a viejez. Bien. Pero, como non podo, Ten tres. Pois a fastidiarse. é logo. Mira, todos estamos Ai, parecidos. pero eu non... Mira, eu teño ácido sulfúrico. Ai, eu Teño colesterol. Teño atrosis, ou non sei que lle chaman. Esta perna doime muchísimo. Eu de todo. E dicen que son os anos. E eu digo, esta ten os mesmos anos, e non me doi. Eu xa non E tu, Isolina, tamén tens esa puta desa azúcar. Desa enfermedade tamén está Eres unha fábrica de azúcar. Tamén todo. Ah, tamén ten a Teresa azucarilla. Azúcar. E min sonme glóbulos ou algo así de cousa, non sei. De que non por eso non podo poñer os dentes. Que é o que me mata. Un día me enterrarán que sea viva, carallo. Vaya retaíla de males. Iso sí, ben levados. Este cuerpo, este otro, este bonito meneo, este cuerpo tan saleroso que vale tanto dinero. No te hagas. Cala. Hasta me caiu o manto. Que se caiu a cara. Mira, hasta me caiu o manto. Hai que ser... A vida quere alegría. E dicen que vale moi ben a alegría para o corpo. Con eso hai que lle dar. Sí, señor. Bastante tempo hai que xa estou jubilada, pero saben de que? Do demais. Home! Tu tamén xa hai días... 27 anos que me morreu o marido. Xa hai días que non fai... Unha alegría non pinta... Xa hai días que non fai los deberes. Ai, o mal é os dentes. Bueno, pero mentras baile... La. Ai, Dios mío, me matar os fillos. Mire. Agora estou falando e xa me está o corazón Saltando. Está saltando como ben. Porque xa lle meteu un baile. Meteu un baile. Non se pode facer o que non se pode. E o corpo xa non está. Son 82 que vou facer, non é unha broma. E traballei xa moito de pequena. Pero ainda pode chegar aos 100. O aos 100 pico. Non O que quixera. Dios queira. Para que dar tanto traballo, non. Solamente vais bailando. Se tuvera dentes. Era además... Igual me diría. me cago. É o que me matan a mí, o que me levan para o sepulcro. Pero daqui aos 100 a mellor ainda os pode poñer. Non podo falar moitas Ainda veces. tens algún, hombre. Agora sabe o que me pasa. Que agora, estes que teño, porque como me pasa iso ca sangre, ten que sabanear ben duro. E ainda non sabanean, pero mátanme na derriba, sabe? É con eso que lle vai facer. Marcha, non se vai dar Bueno, un descanse, Teresa. Bueno, Acabou xa. Marcha, filla, por marcha. interrumpación, mira, non ves como se... Xa se era zarabete, dixía lle o meu nome, que me casara con fulano, cara. Esto carallo, dixíame, para que vos íbamos salir os fillos bois. Porque xa salín ca lengua presa. E dixía a miña mai, porque non me quitaron, e dixía ela, carai, o teu pai tamén xa tiña presa que ben che falaba. E con eso era o que me dicían. Bueno, adiós, perdonen. Hasta luego. Hasta logo, Teresa. Cuídate, Teresa, cuídate. A ver se é certo que marcha, porque estas teñen conto para unha xeira inteira. Nos imos acompañar a Paquita á súa casa, porque non dixo que ia facer un roscón. ¿Cuántas bodo de azúcar? 12. E logo para cuántos ovos? Por cada huevo, unha cucharada de azúcar. E outra de farinha, despois. Eu vas as bodas a San Vicente, de cociñeira. Xa iban a almorzar. A xente, antes de ir á misa, sin mudarse, a almorzar. E despois, comer as 12. E despois a cena. Só tinha un máis fillo que fazer de comer. Pero você que era cociñeira? Sí. Eu andaba nas bodas. Facíamos a tarta dos novios. Así con varios pisos, con máis da Alquilabas o piso, alquilabas a... E nós facíamos o demais. Ala, fillo, ahora isto, valo batendo tú.
Pero como foi que se meteu a cociñeira vostede? Eu que sei, filla. Gustábame. E tamén se ganaban uns cuartiños. Dábame 1000 duros daquela. E ao mes dábame medio cabrito, dábame... Pois, non había que ir. E a neta saliu a vostede? Saliu. É máis guapa que eu. Millón. E vostede de moza tamén había de ser ben guapa, e de agora. Nunca fui guapa. Bueno, Pero pasei por onde elas. haberíalle que preguntar ao seu home a ver se era guapo ou non. Pasei por onde elas, filla. Fixe o mesmo servicio. Os netos, cando eran pequenas, como vos cantaban. A ver, Pablo. Ven, su niño, ven, que che quero ben. E ven o su niño cantando baixiño, xa se me está cerrando un olliño, xa se me está cerrando outro olliño. Xa escoliñei os nenos. Esta criámola, estuve que criouse aquí sempre, filla. Daquela ser a favorita. Sí, non? Todos aquí queren a todos, pobriños, verdad, filla? Claro, pero... Queiras que non levan máis cariños que se crían cos que están fora. Porque non esteja aquí, aunque queres como a vida, é moi distinto. Ai, que nocho de forno, que nocho de forno. Agora xa parece que ten. Sí, convén ir metendo o roscón no forno, senón aínda habemos de marchar de Córgomo sen velo feito. Se sale ben, saman todo. E se non a purísima Concepción. Bueno, pero as cousas como acaban, non? A ver se Como remata empezan. mellor que empezou. O roscón aínda ten moito que medrar, pero nós non podemos perder o tempo, así que mentres imos dar unha voltiña polas rúas de Córgomo a ver que imos atopando.